Primeiro, a elaboración dese plan estratégico, un documento de viabilidade financiera para o futuro parque, a campaña de divulgación dos valores xeolóxicos, ecolóxicos tamén, de flora e fauna e tamén turísticos do territorio delimitado por o xeoparque, un plan tamén de sinalización do que é o territorio do xeoparque e logo accións de consolidación na sociedade do que se vai facer, do que se pretende facer e do que vai a significar tamén para o desenvolvemento da zona e do benestar das persoas. Por tanto, a parte do plan de comunicación, un plan de sensibilización, habrá moitas mesas de discusión tamén cos actores principales que ten que ser o sector turístico, pero tamén a comunidade educativa, a comunidade científica e a propia veciñanza dos concellos do xeoparque de Ortegán. E xa digo, de obra física vais mirar cousas moi blandas que poden dañar mínimamente o entorno, é dicir, que xa son moi blandiñas, mellorando sobre todo ou únicamente a accesibilidade aos recursos, pero xa digo, é un plan que non está contemplado obra pública, nin siquiera edificacións, nin infraestructuras así dun grande nivel, sino que o que está destinado é a darlle consistencia científica á declaración.